Castelao está en Galicia, está connosco. Trátase de darlle vida a fotografías, a sons, a debuxos, a súa palabra, a súa mirada, ese mundo que lle pertenceu. Facer unha experiencia inmersiva na que sentimos que case Castelao está latexando aí, sentimos case o seu corazón, non? Tanto a nivel humano como a nivel artístico, non? Ese latexo, non? Aquí o que temos é a ese Castelao, non? En 3D, por exemplo, aquí estaría debuxando fronte a un motivo, non? De alguma maneira partimos deste 3D, deste deseño, e logo sí que utilizamos as inteligencias artificiais para poder animar, non? Ou facer, pois, unha recreación máis realista. Estamos a utilizar para as proxeccións proxectores de altísima precisión, o son vai a ser tamén un son cuadrafónico, con subwoofer, etc., para poder, de alguma maneira, intensificar moitísimo máis a sensación de estar dentro, non? da obra de Castelao. Este cobizoso proxecto expositivo só tenta que Castelao teña presenza entre nós, que estea máis vivo que nunca.